este acto e recoñecer a figura de Dani Portas pois no plano máis institucional, pero eu gustaríame comentarvos antes, contarvos unha pequena historia, non? Do que significa para min a figura de Dani Portas. Dani Portas ten dúas fillas, ten a Lara e a Rocío, que son as súas fillas, que tivo coa súa dona, con Mari, pero deixou atrás moitos outros fillos que, como a min, foi criando durante tantos anos que o coñecemos, non? Eu coñecín a Dani Portas cando era un neno. Eu comecei a tocar a trompa aquí na Escola de Música Municipal de Caldas de Reis. Naquel entanto non había banda de música en Caldas. Entón, os músicos que nos formábamos nesta escola, pois íamos a algúns a banda de música de Valga e outros, un grupiño, acabamos na banda de música xuvenil de Barro. Nunha banda de música xuvenil de Barro, pois que naquel entón comezaba a dirixir un novísimo Dani Portas. Claro, el era moi novo, pero eu era un neno ainda. El era un mozo e eu era un neno de 12 anos. E durante os anos que el estivo dirixindo a banda de música xuvenil de Barro, pois imaginadevos, eu tiña 12, 13, 14, 15 e 16 anos. E cando se forma, pois, un como persoa. Aí sí que, ao contrario que Juan Manuel, eu sí que vin algunhas malas caras de Dani. Recoñezo que ás veces non estudiábamos os pasajes que nos tocaba e, bueno, pois Dani, na súa figura de director, pois tocaballe enfadarse un pouquiño, pero é certo que despois de cada enfado pois sempre acababa con un sorriso ou cunha broma ou con un chiste, que era algo que o caracterizaba enormemente, non? Neses 4 anos nos que eu me formei como músico, Dani estaba dirixindo a banda de música xuvenil de Barro, pero logo daquela súa primeira etapa, que foi a primeira banda de música que dirixiu Dani Portas, pois estivo un par de anos na reserva e a continuación recordo que naquela época tamén acababa de nacer a banda de música de Caldas de Reis, que dirixía e que tamén formou Milagros Baliño, non sei agora mesmo onde se me escondeu, aí. Formou a banda de música de Caldas e tivo aquela idea de, en tan só os primeiros anos, empezou a concursar en diferentes certames, non? E recordo pois que cando tiñamos previsto ir coa banda de Caldas ao certame de música provincial de Pontevedra, penso que era ese certame, non? Pois Mila estaba embarazada e dixo, bueno, eu creo que saio de contas por esas datas, entón o mellor vai ser que tome o relevo da banda Dani Portas. Claro, a banda de música de Caldas acababa de nacer, tiña 2 anos, penso, que cando Dani comezou a dirixir a banda. Dani estuvo 10 anos. Neses 10 anos fomos a certames a Pontevedra, certames provinciais, tivemos certames galegos, fomos incluso a Valencia 2 veces. Recordo a primeira vez que fomos a Valencia e tivéramos un ensayo uns días antes, bueno, un día antes ou 2 días antes ali en Lliria. Foi un auténtico desastre aquel ensayo, nunca tan mal sonou a banda de Caldas, de verdad, debo reconocer. Pero, bueno, é certo que despois tivemos un concerto memorable en Valencia, que mesmo o tribunal recoñeceu e nos deron unha mención de honra na que recoñecía pois tamén a xuventude daqueles músicos. Vexo para aquí a Óscar, aparte de outras anécdotas que non vou a recordar hoxe, pero Óscar era un neno que o trombón era máis grande que el. Non podía tocar as notas na 7ª posición porque non lle daba o brazo, mal chegaba a 6ª. E mirade hoxe, pois, que o mazo, e que ben toca o trombón e como nos fixo disfrutar, non? Dani Portas foi criando aquí na banda de Caldas e na Escola de Música de Caldas, pois foi criando músicos, foi criando persoas, sobre todo, e hoxe tan agradecidos estamos todos á labor que fixo Dani en todos estes lugares, pois que temos aquí músicos de extraordinario talento que se algo teñen en común é que todos estiveron baixo a batuta
Dani Portas, ou ben compartiron momentos con Dani Portas e recórdano todos con agarimo. Penso que non hai ninguén en Galicia que non coñeza, ninguén relacionado coa música en Galicia, que non coñeza a Dani Portas, e non hai ninguén que coñeza a Dani Portas que garde un mal recordo del. E iso, pois, fala moito da calidade humana de Dani, non? Pero como penso que me estou estendendo demasiado e non era o obxecto desta homenaxe, pois, que eu falase demasiado, imos a recoñecer, pois, a figura de Dani, entregándolle, pois, uns agasallos a súa familia máis cercana, inda que ten, como dixen antes, moitísimos fillos por todo Galicia e sobre todo aquí en Caldas e en Barro e tamén en Meaño, pero imos darlle uns agasallos a Lara e a Rocío, que son as súas fillas, e tamén a Mari, así que se vos podedes achegar, por favor. Pero antes de que vos vaiades, tiñamos outro agasallo, que este é así o máis florido, pero hai detalles que permanecen na memoria e sobre todo no papel. E hoxe, ademais desta bonita homenaxe, pois imos a ter unha estrea mundial que ides a poder escoitar en breves minutos, e temos aquí a un dos compositores favoritos de Dani Portas, pois que compuxo unha marcha de procesión na súa honra. Entón, gustaríame que David Rivas se nos pode acompañar por aquí. David escribeu unha marcha procesión, como dicía, na honra de Dani Portas, e valle agasallar unha copia original á familia, pois para que permaneza coa familia para sempre tamén. Muy buenas tardes. Me permitan expresarme en castellano porque aunque somos casi vecinos y lo entiendo, no lo hablo, entonces me voy a expresar en castellano. Buenas tardes. Es para mí un honor estar aquí en Caldas de Reis y ha sido un verdadero honor escribir esta marcha a la memoria del maestro, a la memoria de Dani Portas, que le decía ahora a su familia que ojalá no haberla escrito nunca, porque querría decir que estaría aquí con nosotros. Pero bueno, las circunstancias de la vida son así y por lo menos desde mi humildad y respeto a Dani he tratado pues de que su memoria permanezca musicalmente viva y bueno, pues con todo mi respeto para él, sobre todo a su memoria y para vosotras, y agradecer a la banda de Caldas, a todos los músicos su cariño, su trabajo, al maestro Javier por su trabajo y invitación y si me lo permiten, a Cote y a toda su familia, amigos desde hace ya muchos años, pues por concederme este honor. Así que para mí es pues un auténtico honor y privilegio estar aquí y nada, pues desearles que dentro de las circunstancias les guste y podamos honrar musicalmente a Dani muchas veces. Muchas gracias. De Caldas de Reis, o seu alcalde Juan Manuel Rei valle facer entrega dun pequeno agasallo tamén a David, pois por esta contribución nesta homenaxe.
Vale, e pídeme a familia tamén, bueno, pues que no seu nome, pues que agradeza a vosa presencia hoxe aquí e todo o calor que lle estades achegando, pues porque para eles tamén é importante pues sentir este calor que lle estades prestando e todo o calor tamén pues da banda de música. E ora, como dixemos que iba a haber unha estrea mundial e temos aquí o compositor, pois penso que ninguén mellor que el para dirixir por vez primeira esta marcha pois que hoxe imos escoitar aquí. Como dixen antes, Dani foi director da banda de música de Caldas de Reis durante 10 anos. Durante eses 10 anos, Juan Manuel Rei, que hoxe nos acompaña, foi o alcalde de Caldas. Compartiron moitísimos momentos, moitísima música e, sobre todo, moitísimos debates tamén. E penso pois que ten que dirixirvos unhas palabras pois para que vos conte o que foi para el a figura de Daniel Portas. Boas tardes. Eu coido e digo sempre que os povos e as agrupacións musicales, os clubes deportivos, a sociedade en xeral, ten que ter sempre moi presente as persoas que o fixeron posible. E este é o caso, non? Sin a figura de Dani sería impensable que esta agrupación hubiera tido o desarrollo que tuvo e que hoxe nos fai sentirnos tan orgullosos, non? Pasean o nombre de Caldas por toda a xeografía e debaixo están paseando tamén o nome de Dani, porque a min pareceme que foi un dos seus principales impulsores. Por eso eu entendo que iso que decía ao principio, hai que ter sempre 5 minutos para botar a vista atrás e quen nos fai chegar hasta aquí, estes momentos que na historia da agrupación e do Concello foron tan importantes e sirven para desenvolver un proxecto cultural nun pobo onde a banda xoga un papel capital en este tema cultural. É un motivo, por lo tanto, de agradecemento. Sempre opino tamén que as homenaxes están merecidas. O que sucede é que neste caso están incluso un pouco máis merecidas, porque sin dubidar para nada da calidade musical de Dani, que todos recoñecen, eu creo que estaba incluso lonxe da súa valía personal. Durante 10 anos non lembro unha mala cara, a sonrisa era o adorno fundamental desde que salía da casa, supoño que dentro da casa tamén, claro. A sonrisa, a bonomía, o estar a prol das persoas e a prol dos problemas e a prol das circunstancias e sacalas adiante dun xeito tan brillante e tan amable. É unha persona que era moi fácil empatizar e eu teño un gran recordo del. Por eso dicía que poucas homenaxes serán máis merecidas que esta, e alá donde esté, Dani, que sepas que aquí te queremos e te abrazamos, te esperamos, te respetamos. De Dani, porque imos poñerlle o nome de Dani Portas á sala principal deste edificio da Escola de Música Municipal de Caldas. Unha sala que é a sala na que ensaya habitualmente a banda de música de Caldas, donde tamén se ofertan distintas ensinanzas da nosa escola de música, e é a sala, bueno, pois xusto embaixo da que vos atopades, na segunda planta deste fermoso edificio. Ese saínte que temos cara fora pois levará a partir de hoxe o nome de Dani Portas e permanecerá aquí con nós tamén para sempre.